nome é Noelia Parente, son educadora social e teño o número de colexiado 3915 no Colexio de Educadores Sociais de Galicia. Dedícome fai 12 anos a educación social no ámbito da diversidade funcional. A educación social, para min, o que é poñer en valor a educación, pero sempre dende unha perspectiva onde a persoa é o seu propio artífice de mellora, e a sociedade o que fai é axudarlle ao individuo a que esa mellora poida incidir no seu desenvolvemento diario. A educación social toma como perspectiva sempre o empoderamento de cada individuo. Escollín educación social porque sempre me gustou axudar as persoas, pero non de maneira individual, senón que fora algo no que o grupo axudara a ese desenvolvemento individual de cada unha das persoas. A educación social creo que consigue iso. Os retos do futuro da educación social serían, penso, que chegaran os educadores sociais aos colexios de educación primaria e de secundaria, porque evitaríanse moitas formas de discriminación. Ademais, penso que a resolución de conflictos estaría moito máis presente nos centros educativos. Ademais, sería importante que nas administracións públicas se tivera en conta a figura do educación social e que os equipos interdisciplinais dos concellos contaran sempre cun educador social. É importante a colexiación porque facemos que a educación social sexa máis forte. A hora de reivindicar que a nosa profesión ten valor, sería moito máis fácil facelo dentro do colexio que de forma individual. Educación social en Galicia, 20 anos en valor.